Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Que me falta? Stevie, necesito a túa opinión. Crees que parezo un pan clásico? Oh, non! Non. Sí, tamén tes razón. E agora estou mellor. Oh, non! Non. Sí, é certo. Non quero que me confundan cun pingüín. Alguén me lanzou antes un peixe, era o que me faltaba. E agora que me dis? Máis clásico que isto non se pode ser, ou? Oh, non, non, isto non me gusta, farelo. Non, aínda non, en serio. Está ben, vou recorrer á artillería pesada. Que che parece? Consultei coa biblioteca do Congreso, co xastre do barrio, coa guía de estilo de Nutella McCartney do que se pode e non se pode facer e co meu tío Eugene. Este é o atavío máis clásico da historia da moda, sen dúbida ninguna. Non, non, non! Stevie, pola codia sagrada, que outro atavío pode ser máis clásico ca isto? Empeza a 7ª temporada de Rapadura Extrema de Cans. Vale, o que ti digas. Nin sequera teño can, pero vou intentar rapalo. Para, de que estás falando? De Rapadura Extrema de Cans, Osmar, o meu programa de televisión preferido. Non o podo ver porque volvemos quedar sen tele por cable. Que faz con ese disfrace ridículo? Non é un disfrace ridículo. Busco estilo axeitado para a cita que teño hoxe á noite con Josie, pero tes razón, parece ridículo. Paro, carro. Dixeches cita con Josie. Estás delirando, moldín. Veña, Stevie, tes que aconsellarme. O diagnóstico é claro. Tes febre e o único remedio posible é deitarte ata que recupere o xuízo. Stevie, podo que explicar. Hoxe pasoume algo extraordinario. Levanteime coa sensación de que me ia pasar algo especial. E meu deito meu feito. Coincidín con Josie no ascensor. Nese momento notei un sinal na cabeza. Chegara o momento decisivo. Ao final xuntei coraxe para lle pedir unha cita á bica dos meus soños e dixo... Por suposto que sairei contigo. Espérame ás 8 diante da miña casa. Que son as 8 menos 10? Non podo sair así, non podo. Teño a sensación de que me falta algo. A única cousa que che falta é cordura. É a tele por cable. Oiches, como vas botar a noite prostrado na cama, importache chamar aos da compañía da tele por cable e pagarlle a factura. O outro día regaleiche un clip, recordas así que me debes unha? Stevie, escoita as palabras que boto pola boca. Vou sair con Josie dentro de 6 minutos. E recórdoche que dixo... Espérame ás 8 diante da miña casa. Vaya, que cabeza. Había un vagabundo tolo no ascensor. Que noxo, como atufaba. En fin, vémonos hoxe á noite. Enténdelo agora. Quedei con Josie dentro de 5 minutos diante da nosa casa. Esta é a única oportunidade que teño de impresionala. Pero sigo tendo a sensación de que me falta algo, sabes? Xa está, colonia. Stevie, botache a miña colonia. Mira, como adoito dicir, neste mundo hai dúas clases de pans. Os que precisan unha ocasión especial para botar colonia e os que prefiren olir ben para pasar o día estomballados nun sofá co trozo e graxento. Colonia, colonia, onde estás? Ajá, pilleite. Estaba leiro. Stevie! Rápido, veña, pensa rápido. Santo panadeiro, que tufo é ese? É tan forte que despega a pintura das paredes. Pero que pasa? Só é unha frase feita. O tufo é tan forte que ata as frases feitas cobran vida, Osmar. Hola, que tal, guapa? Dille adeus a tua nai e... Josie! Perdoa, normalmente non fago estas cousas, pero teño que preguntarche algo. Tes noiva?
Hola, pan de molde mangallón. Podesme dicir que hora é? É hora de irmos tomar algo, nenas. Mundo, prepárate porque Osmar, o electroimán do amor, acaba de activarse, sí. Tom Baker, a rosca da vida. Que nerviosa estou. Dis que pode asistir á estrea Panxelina. Quen vai mirar para esa, podendo ter unha moza guapa como a ti do ganchete? E logo eu que, monsieur, gustaríame moito ter o teu autógrafo. Nunca che contei que o acento francés como o que tes ti acelera o meu pulso salvaxemente. Unha ambulancia. O acento francés. E como reaccionas cando oes o acento canadense, mangallón? Pois paréceme completamente engaiolante. Música celestial para os oídos, ma petit chéri. Sabes, Osmar, había moito tempo que non me divertía tanto. Como se pode ser tan encantador? En fin, como di Stevie, hai dúas clases de pans. Divertido e encantador ao mesmo tempo. É iso que aínda non oíchelo, meu poderoso e irresistible acento francés, ma chéri. Mira, Osmar, creo que a nosa relación chegou a un punto no que é necesario. Non o digas aínda, cariño. Teño que ir ao baño, espera a que volva, vale? Acento poderoso e irresistible. Vaya, a quen quero enganar? Segue faltándome algo. Ai, Osmar, é o fermento da miña masa, é o que me fai subir. Xa, claro. Verás, eu nunca sentira o que sinto por ti, Convención de modelos. E creo que vai sendo hora de... Como che estaba dicindo, creo que a nosa relación... Osmar, estásme escoitando? Nena, o que ti foses dicir sería estupendo, pero debemos ser sinceros. Ti e máis eu sabemos que non seríamos xustos co mundo se tiveses alguén tan guapo como a min en exclusiva. Hai que espallar polo mundo o amor do Osmar e ademais sinto que me falta algo. Ei, mozos, vide aquí. Osmar, un momento. Que se sente ao ser o tipo que o ten todo? Sinto que o teño todo, pero aínda así, de alguna maneira, sigo botando en falta algo alá no fondo. Un misterioso pan de molde planta a Angelina Jolie. Un machote sae con todas as participantes dun concurso de beleza. Nomean a Osmar rebanda máis atractiva do ano. Óscar di é o meu curmán, pero non vale tanto. E deste xeito, cando o mago por fin lle contou Agarda, miña rula. Stevie, a vida é maravillosa. Teño todo, pero ás veces sinto que non teño nada. Últimamente deume por pensar que hai cousas máis importantes que a popularidade e as riquezas. Como a tele por cable. Non, iso non. Teño a sensación de que me falta algo, doutor. Interesante. Es unha persoa forte e segura de si mesma, máis famosa que o presidente. Pero segue faltándoche algo moi importante. Vale, empecemos polo principio. De acordo, primeiro formouse un conxunto de gases comprimidos no escuro baleiro do espazo infinito. Co tempo, as forzas gravitacionais crearon unha codia densa arredor do núcleo do que logo se transformaría na Terra. Se damos un salto cara adiante. Está ben. Como sabe, eu era Osmar, a primeira rebanda que se rexeita do pan de molde. Non. Esa parte xa a coñezo. Fálame de ti agora. Da tua fama, da tua fortuna, da tua mandíbula. Pois verá, por fin son a rebanda que sempre desexei ser, en todos os sentidos. Teño saúde, son forte, guapo. Cal foi o principio dese milagre? É dicir, cando empezaches a sentirte con máis saúde? Foi cando empecé a botar unha colonia que creei para unha cita con Josie. É Josie, doutor, é ela. Por máis cousas que posúa, fáltame algo.
Fáltame, Josie. Extraño o meu único e verdadeiro amor. En fin, non quero pecar de optimista, pero creo que fixemos avances. Fixemos. Josie, a fermosa bica dos teus soños. Pero agora que tes máis confianza, podes simplemente coller e ir falar con ela. Non tes motivos para vivir asustado. Fago agora mesmo, doutor. Un momento, mozo. Ei, que xa lle paguei. Non é iso. Só quero que deixes aquí esa colonia. Pero por qué? É que non o ves? Cumpriu a súa función. Agora que rematou a transformación, xa non necesitas esa pósema verde fedorenta. Porque estás curado, mozo. Voulle dicir unha cousa, doutor, ten razón, estou curado, non necesito a colonia, porque despois de todo son Osmar! Ai. Hola, Josie! Josie, cariño, queríache comentar unha cousa. Doutor Croissant! Bonjour, ma chérie. Sube cando queiras.